Moi boas, son Marina e hoxe quero falar dun dos libros que marcou a miña adolescencia. Un libro dun autor que é un dos meus preferidos dende que son ben pequena. Un libro que conta a vida deste autor e que recordo telo na miña mesiña de noite moitísimas veces, pero despois de roubarlle o meu irmán. Un libro de Roald Dahl titulado Voando só. Roald Dahl deleitounos con moi boas pezas literarias e moitas foron traducidas a diversas linguas e nós tivemos a sorte de que tamén foran a nosa. Este é un exemplo. É a continuación dunha primeira parte titulada Boi, pero nesta segunda fala das ansias de aventura, das ganas de vivir e, sobre todo, conta acontecementos fascinantes. Fala de como foi estar na Segunda Guerra Mundial sendo piloto, fala de como viviu as paisaxes de África, que cando as les é como se estiveras ali. Pero sobre todo, especialmente, fala do prazer de voar, do prazer de voar só. Ensínovos este libro porque eu sería o que desconfinaría. Este libro sería o que eu sacaría dese depósito que temos na biblioteca de Ágora para que todas e todos o virades. Este sería un dos libros xunto con moitos outros que poderíades consultar na biblioteca, pero cando todo pasa. Eu, a bibliotecaria Marina, desconfinaría a Roald Dahl e o seu libro Voando só.